falando dunha cuestión moi importante, estamos falando dunha decisión do Goberno Central, do Partido Popular, de suprimir as primas, as enerxías renovables, en calquer caso as eólicas. Eso, dende logo, pon en cuestión o desenvolvimento dos plans eólicos no noso país e bota abaixo o proxecto estrela do Partido Popular do señor Núñez Feijóo para crear emprego na Galiza. Era o seu gran proxecto estrela, como outro tampouco tiña. Bueno, pois, isto en este momento está absolutamente en cuestión, non? Dende logo, tamén pon en evidencia que o Goberno Central deixa de apostar polas enerxías renovables, que para nós é unha cuestión estratégica, non? E, de paso, o que fai é deixar de apostar pola autosuficiencia enerxética, non? Nun momento, en fin, nun contexto mundial donde, en fin, a inestabilidade en esta materia o control que cada día máis exercen as grandes potencias e as grandes corporacións fai falla ou fai necesario que contar con autosuficiencia en materia enerxética. Bueno, en definitiva, o balance real a día de hoxe da decisión política tomada polo Partido Popular de anular o concurso eólico acordado polo goberno anterior, eu tamén reitero, declarado absolutamente legal polo Tribunal Superior de Justiza de Galiza, non só provocou xa no seu momento unha perda de emprego no sector, senón que agora, volvo a decir, fai saltar polos aires o proxecto estrela do Partido Popular. É objetivamente así. A política industrial do goberno do señor Núñez Feijóo é un desastre para Galiza. Dende Taslís, a dique de Navantia, e dende logo, naturalmente, o emprego industrial caendo en picado na Galiza. Hai que decir tamén que, como sempre, o señor Núñez Feijóo, diante dos problemas do país, volve poñerse de perfil. En lugar de defender contundentemente os intereses galegos, bueno, fidelidade ás decisións do seu partido agora no goberno central, non? Dende logo, é evidente tamén que con esta política e materia energética, dende logo, eu vou a decir que non sei que engaña. Ca política do Partido Popular en materia energética non sei que engaña, pero do que estou seguro é de que en perde é Galiza. Deso estou absolutamente seguro. E xa que logo, nós, como Bloque Nacionalista Galego, solicitamos unha explicación do señor Núñez Feijóo e, ademais, solicitamos que peten a mesa por unha vez en defensa dos intereses do noso país, non? Duvidamos, non, que o vaya a facer pola práctica política que ven desenvolvendo dende que ocupa a presidencia da Xunta. En calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego, dende logo, seguirá dando a batalla política nesta materia, presentará iniciativas no Parlamento Galego, tamén no Congreso dos Diputados, nun intento, dende logo, que se reconsideren decisións como esta, que efectivamente poñen en perigo o desenvolvimento, en fin, dun sector como eólico no noso país e, dende logo, a creación de miles de empregos na Galiza, non? Bueno, isto que vos temos que comentar, non? Hai algún tempo, eu tiña aquí recollido un titular, afirmaba o señor Guerra, non? Que teria sido irresponsable non anular o anterior concurso eólico. A estas alturas, eu creo que non queda ninguna dúbida de que o único irresponsable nesta cuestión é o Partido Popular, é o señor Núñez Feijóo e é o señor conselleiro Guerra, non? Quería usar o solicitamento o Real Decreto-Lei aprobado o sábado pasado polo Goberno do Estado, polo que se suprimen os incentivos económicos para as enerxías renovables, nomeadamente para o sector eólico. Entendemos do BNG que esta decisión do goberno Rajoy, do goberno do PP, dá na liña de flotación do maior proxecto industrial que tiña presentado aquí en Galiza o goberno Feijóo, cal é o concurso eólico e os proxectos industriais asociados. Lembrar que, en palabras do propio Feijóo, no Parlamento Galego,
Este concurso supuña a amortización de 6.000 millóns de euros, 3.000 para a construcción dos parques e 3.000 nos proxectos sin seres asociados e a creación de 14.000 postos de traballo. Estas cifras, repito, son dadas polo propio Feijóo no Parlamento Galego, que agora, con esta decisión do Goberno do PP de Madrid, cuestiona claramente que isto se poda levar a cabo. Entendemos que a decisión original, na máis chegar Feijóo ao Goberno, de derrogar o concurso eólico do anterior Goberno da Xunta, baixo excusas varias e mentiras varias, que logo o Tribunal Superior de Justicia de Galicia clarificou que aquel concurso era perfectamente legal, o adiamento que significou para a aparición real deste sector é o que nos trae agora estas consecuencias. Sorpréndenos que cando gobernaba Zapatero, recentemente, en novembro ou decembro, había unha proposta de, efectivamente, de modificación das primas do sector eólico, un borrador de proposta que non chegou a ser aprobado polo goberno Zapatero. Aquel borrador, en definitiva, minoraba as primas ao sector eólico en torno a un 40%, e houve unha resposta totalmente contundente por parte do Consello de Economía e Industria, naquel momento, por parte do Goberno galego, estou a falar de outubro de 2011, donde textualmente dicía nunha nota oficial: Guerra trasladará a súa postura ao Partido Popular a fin de que quede recollida no programa electoral a derogación desta norma se sae adiante sin o consenso das comunidades autónomas nin do PP. Aquela norma era unha minoración das axudas en torno ao 40%. E daquela, o consellero Guerra falaba abertamente de derrogar esa norma se a final se aprobaba, que non chegou ni siquiera a ser aprobada. Agora, cando o goberno PP, o seu goberno, Madrid, non minora, sino simplemente suprime calquera axuda ao sector eólico, o goberno da Xunta amosase moito máis comprensivo co goberno de Madrid, a pesar do dano que lle vai facer a este sector e a economía galega, e minte nunha nota emitida antes, minte abertamente, cando di textualmente na súa nota que o goberno bipartito, o anterior goberno da Xunta, paralizou o desenvolvemento do sector freando a entrada de megavatios no prexistro de xuño de 2009. Lembrarlle este conselleiro que en xuño de 2009, cando se aproba ese prexistro, xa gobernaba Feijóo na Galiza, non gobernaba o bipartito. En xuño de 2009 xa gobernaba o PP na Galiza. Lóxicamente, o bipartito non puido frenar nada de algo que non existía no momento que deixa de gobernar. É unha responsabilidade clara deles. Tamén minte cando di que o Real Decreto aprobado, xa aprobado, xa o pasado, abre unha posibilidade para que os megavatios de maior rendimento teñan unha situación específica e que podan definitivamente recibir primas. Se se lê a detalle ese Real Decreto, en concreto o artigo 3, esa posibilidade das tecnoloxías de maior rendimento refírese exclusivamente á enerxía eléctrica de coxeración, á biomasa, a biocarburantes ou residuos agrícolas. Excluye a eólica, que é o que estamos a falar aquí en concreto, excluye a eólica, a fotovoltaica e a termosolar. Esa posibilidade de que alude na súa nota mentindo a Consello de Economía e Industria non é certo, non é esa posibilidade aberta. Entendemos que fa iso porque necesita deixar a porta aberta a unha esperanza que non existe para chegarmos daqui ás eleccións autonómicas seguindo mentindo co tema do concurso eólico e os proxectos industriais asociados, que agora non están máis que en cuestión, agora están de imposível realización. Sorprende esta nota moi tibia, moi dulcificadora por parte da Xunta de Galicia, cando outras comunidades autónomas están posicionándose, en concreto a Xunta de Andalucía, que amosa o seu tal rexeitamento a este decreto-lei, a propia Extremadura, lembro, o goberno do PP, co cal o propio presidente do goberno de Extremadura pide unha reunión urxente co ministro de Industria, Enerxía e Turismo, o señor Soria, para tratar deste Real Decreto, e tamén Canarias, que pide que se manteñan as axudas a renovables. O caso de Canarias, quero parar un segundo nel, porque é curioso que para Canarias sí, e algo terá a ver que o ministro de Industria seja canario, di que para Canarias sí, un Real Decreto que é para todo o Estado, di que para Canarias non se descarta un trato específico, dada que non está, de que son illas e que non están integrados no réximen eléctrico peninsular. Curioso que para Canarias sí, donde o ministro, e por resto non. En definitiva, nós registramos xa unha iniciativa no Parlamento Galego pedindo, estando a Xunta que demanda o Goberno Central o mantemento dos incentivos económicos para a enerxía eólica, nomeadamente para 2.352 megavatios
que supuña o concurso eólico. Se este concurso non se leva a cabo, se ao final un fracaso, como nos entendemos, que as empresas promotoras van ter un problema real de materialización deste concurso e o primeiro problema vai ser de financiamento, sin prima sea moi difícil, prácticamente imposible, atopar financiamento para esta execución, consecuentemente para os proxectos industriais, vai que o maior plan industrial anunciado repetidas veces polo Goberno Feijóo vai ser un fracaso, demostra a política e o fiasco total do Consello de Economía e Industria nesta legislatura, cando xa remata, en todos os aspectos, non só no eólico, en todos os aspectos, é un fiasco total, pero xa é responsabilidade do Goberno Feijóo. Nós entendemos que a decisión tomada no 2009 de rogar aquel concurso legal, perfectamente legal, provoca que os adxudicatarios daquele concurso non puderan estar xa executando aquel concurso, mesmo, ou cando menos, formar parte do registro de preasignación, que foi un modelo novo que creou o Goberno Central, pero en xuño de 2009, non antes, en xuño de 2009, xa gobernando o Partido Popular, e hoxe Galiza vai perder o tren de aumentar a súa potencia eólica e conseguir algún desenvolvemento propio no país a costa dun recurso que é noso, que é o vento, que é o noso recurso, e que a Galiza ten unhas condicións específicas, efectivamente, se un aeroxerador normal no Estado funciona en torno a 2.000 horas ano, un aeroxerador ou 2.000 ou 2.200, en Galiza chegamos a 2.800 e mesmo a 3.000 horas ano. Temos un vento que posibilita esa calidade de detección de enerxía, que agora por esta abandono e esa responsabilidade política do Goberno Feijóo e do seu Consello de Economía e Industria, Galiza pode perder este tren, e nós creemos que deben comparecer a sede parlamentar, explicarle á sociedade as mentiras que foron vertindo durante todos estes anos e que vai pasar con eses 6.000 millóns de euros que se iban a investir e con eses 14.000 que anunciaron en sede parlamentar, que non diga que vai pasar, porque non sabemos o que xa pasou. Cando se derrogou o concurso eólico, pecharon varias empresas en Galiza do sector eólico. Podemos falar de Metalúrxica do Atlántico, podemos falar de Barlovento en Fene, podemos falar de Imosa no Ron, podemos falar de Gamesa nas Somozas que recibiu plantilla, podemos falar de LM nas Pontes en Ordis, que pecharon. Esas pecharon. Hai traballadores e traballadores no paro por decisións políticas, por enriba do que é a crisis, por decisións políticas do Goberno Feijóo. E agora o seu concurso e a súa promesa, o que prometían de futuro, agora, con este Real Decreto do Goberno do Partido Popular en Madrid, é todo un enteleque. Non hai nada e teñen que dar a cara e asumir as súas responsabilidades políticas que teñen.